Nos 2 últimos anos converteuse no mellor triatleta do mundo. Agora, Gómez Nolla é o gran favorito para gañar en Pequín. Está claro que se non estás forte non vas gañar, pero estando forte nadie te asegura que vayas gañar. Os seus segredos, moita disciplina e uns parámetros fisiolóxicos espectaculares. Creo que o volume máximo de oxígeno nun deporte estas características, de cerca de 2 horas de duración, de resistencia, pois creo que é moi importante. Eu creo que é o fundamental, non? No meu caso, pois creo que unha das miñas virtudes é, bueno, cheguei na última proba de esporto a 82, que son valores bastante altos. Colecciona títulos a pesar da súa idade. Só lle falta un, o de campeón olímpico.